aristocracia e a burguesía, entre a expectativa de que chegaran os alemanes a poñer orden, é dicir, o triunfo da potencia estranxeira e unha revolución social en marcha, cal era a súa escolla? É que esa é a clave. Luis Althusser, nas súas memorias, conta a historia do seu profesor que lle dice os alemáns van a atacar e a burguesía francesa vai a preferir os alemáns á revolución comunista. Que é unha cousa que non fora verdade que casi non... Digo que é común. Pero para o mismo, explicando. Moderador, aplica moi breve sobre a Revolución Francesa. Na Revolución Francesa mixeron de visións territoriais distintas tamén. Crearonse departamentos, crearonse seccións, crearonse comunas, e houve unha división, entendes, distinta da que había a priori. A ventaxa que a Revolución Francesa primitiva foi que deulle salida a un terceiro Estado, terceiro Estado, sabes o que eran? Os burgueses, o povo, etc. Non era nin o clero, nin era a monarquía, nin, digo, a nobleza. A ventaxa da Revolución Francesa foi que a nobleza quedou bastante desvirtuada, non absolutamente, pero moi desvirtuada. Sacaron os privilegios feudais, entendes, temas da ausencia de tributación, etc. Iso foi importante. Cal é o reproche que se lle pode facer realmente a Revolución Francesa? Que, desgraciadamente, un sistema que naceu como republicano, ao cabo de tempo, entendes, tristemente volveu a ser monarquía. Coa ironía de que o rei que fora decapitado, pois tuvo pouco tempo despois como herdeiros a seus irmáns, Luís XVIII e a Carlos Máster. Desde aquel que inicialmente foi unha república, con todas as ventaxas, etc., pois ao final tristemente volveu a ser unha monarquía. Pero tuvo cousas moi boas, pero algunhas malas tamén boas. A ver, tío, que se ha reventado despois xa bastante. No. Eu prácticamente xa o dixo Manuel Barrio, que eu dixo Antonio moi ben tamén, que non é ser imparcial, a imparcialidade non existe, é a intención de veracidade, de acudir ás fontes, de a intención de ser veraz, pero a imparcialidade non existe nunca, ni no relato, para mí, ni no relato xornalístico, ni no relato histórico, eso é unha telequia. Bueno, a mí que me está resultando moi interesante todo isto, pero tamén me parece interesante provocar unha discusión, ¿no? Porque antes saltamos o Palacio de Inverno, tamén ben, hoxe celebramos isto, e a miña pregunta é, e hoxe? Como está hoxe a Rusia? O digo porque a historia non lle podemos, ao pasado non lle podemos facer reproches, o sea, ao pasado ni nos gusta ni nos deixa de gustar. Os historiadores e historiadores intentamos entendelo, comprendelo, pero non nos podemos enfadar con él, ni para ben ni para mal. Se fai un uso político do pasado, se fai un uso ideológico do pasado, e nós tamén o facemos, e tamén temos códigos, e estamos moi imparciais. Pero, a ver, por que digo isto? Hoxe a Rusia está dominada por quen? Está dominada, por exemplo, por unha autocracia derivada do vello KGB e enriquecida dunha forma bastante mafiosa. E que reaparece en Rusia despois de 80 anos da revolución? Pois reaparece o máis eterno que temos desde hai 2000 anos, que é a Igrexa. Reaparecen os popes, que efectivamente, despois de 80 anos de educación laica, incluso atea, son capaces de reaparecer. Por lo tanto, bueno, o presente é o que nos pelexamos. O pasado é o que intentamos entender. Por que digo isto? Porque, claro, aquí se plantean cousas que eu creo que son moi importantes, ¿no? Que me gustaría, vamos, facer, convertidas en preguntas e, en algún caso, pues, dar a miña resposta ou deixadas no aire, ¿no? Como catálogo. Cales son as condicións para a alternativa? Estou de acordo con o que dice Manolo Barreiro, que justamente o que se plantexa, non sei se a película se fai antes ou se fai despois, o que queren facer cando lle dan 12 nominacións, é dicir, non queremos ir por ese camiño. Ainda non triunfar a Reina, ainda non triunfar a Thatcher, pero tiña unha proposta moi forte de revolución conservadora. Hai outra opción, hai outra alternativa. Claro, e o que a mí me suxira as revolucións rusas e a revolución soviética, o asalto de onte, cales son as condicións para a alternativa? En que condicións se dá unha alternativa? Cales son as condicións para a revolución? Cales foron as condicións para a revolución? E, bueno, creo que o primeiro día que non podemos estar algo se falaría de isto, non? Cal é a conxuntura revolucionaria, a conxuntura histórica? Porque iso nos leva a caída dos imperios centrais, a
á Primeira Guerra Mundial, a unha situación inesperada, a uns revolucionarios que nunca ensayaron o que iban a facer, etc. E desde ese punto de vista, outra pregunta, que fixo mal? Por que fala a revolución si todo o manual di que é imposible porque necesitan industrialización alemana ou inglesa? E eu creo que iso é realmente interesante do proceso, non? Eles, por eso asombran ao mundo e por eso Lenin non é Marx. Por eso Lenin sirve lo que sirve e para o que sirve, por moito que se quere reproducir. Iso xa é unha opinión máis política, non? Pero a miña pregunta é: estaba tan atrasada Rusia como nos din que está? Había tanto poder do feudalismo en Francia a finales do século XVIII, ou había un gran poder no século das luces? Había un gran poder da ilustración en España en 1812, ou había un grande poder do feudalismo que se quere derribar e que se pinta para poder derribar? Quen fai a revolución en Rusia responde se poder atrasar. E aí hai unha gran pregunta, outra derivada: como pasa a revolución de Petrogrado a Moscú? E ao resto? Como pasa ao resto dos estados da lista? Con aquel rollo das repúblicas independentes ou, como recoñece Hobsbawm no seu libro final, porque o ciclo é o mesmo que o da Revolución Mexicana? Avanzo como resposta, porque en realidad o que fai Lenin é dar o que as masas querían. E que querían as masas? Pois o mismo todo o mundo. Querían a terra, porque eran masas campesinas, non eran masas proletarias. E así resolven aquela contradicción, na práctica. Que ocurre? Que logo fan un relato proletario no que, claro, os gulags non están porque foron todos os campos de concentración. Pero eso fai a partir do 29, non mentras exista nova política económica, ni mentras Buhari está impartindo doutrina, ni mentras... Entón, bueno, creo que eso sí que merece a pena reflexionarse, es decir, como se pasa de Petrogrado ao resto, e con que tipo de políticas, forzadas ou non forzadas. E tamén nos leva a outra reflexión sobre algo que ocurre ao longo do século XX, que é a industrialización forzada, a modernización forzada, no ámbito do que estudiamos algúns, a Revolución Verde, a repoblación dos montes en Galicia. Esa lógica de que, como están moi atrasados, hai que modernizarlos pola forza desde arriba, é algo que é consustancial e no que, por certo, é moi original e moi primixenia a Revolución Soviética. E o que está detrás tamén, penso que logo ten unha lectura política, pero que ten que ver coa industrialización, a mecanización e chegar ao nivel de Estados Unidos. Iso que vi Stalin nun discurso famoso, tamén conmemorando como hoxe a Revolución, en 1929. E dúas cousas máis, e xa acabo, que teñen que ver con a lectura que se fixeron e que me gustaron moito, a verdade. Non esta lectura que provocou Manolo sobre o labor do xornalismo na democracia. O labor do xornalismo na democracia que se discute na película. O labor do xornalismo na democracia, a ver, non sei, por aquí se decía si antes e agora. Antes existía Hearst, naquela época, cando escribía John Reed, e manipulaba todo e provocaba unha guerra para facer unha guerra hispano-anglo a propósito de Cuba, non? O hispano-norteamericano a propósito de Cuba. E está narrado, renarrado en fin, non? E existía John Reed. E hoxe existe Prisa, e ABC, e existe Wikileaks. E existe moitas novas formas de xornalismo que buscan facer contra e facer veracidade, é dicir, e de leer a realidade, non? E existen os novos xornais digitais, etc. Por lo tanto, o problema non é se o pasado era mellor ou peor, senón que hai pasado e hai presente, e son distintos. Tecnológicamente e en moitos puntos de vista. E logo, o labor do centro da democracia, que é, digamos, aí hai unha lectura de Xosé que tamén me parece, que cheguei tarde e pido disculpas, porque venía de un sitio, como obriga. Me parece moi interesante, non? Claro, pero, insisto, do xornalismo da democracia e do cine da democracia. E iso leva a un discurso sobre libertad e igualdade e a unha disputa que está tamén na película, por certo. E logo, unha última pregunta, bueno, esta pregunta de reflexión, que a mí, a verdade, que vendo a película, como historiador, non recordaba unha cousa, que logo comentei como Manolo cando saímos de aquí, non? Que é o exercicio de historia oral que é capaz de facer esa película en 1980.
non solamente o documental dentro, sino que eu recordo que naquela época estaban empezando os traballos de historia oral, estaban empezando o Workshop History nos pubs de Londres, e aquí non había nada de historia oral, e a película falla eso. E iso me leva a unha reflexión que me parece moi importante como historiador, así que a película é un grande exercicio de historia. A historia como construcción do relato do pasado, que implica incluso unha técnica tan moderna como a historia oral que lle chega a través do documentalismo. E que por algo que eu creo que é importante que saibamos, que a historia non a facemos só nós, por sorte. Así que hai moita xente que faz historia. Fan historia de xornalistas, fan historias de fanzines, fan historia desde moitas formas de arte, se fan historias da literatura, e entre todos se construyen relatos. E nós tamén. E temos que pelexarnos, dialogar e competir. Quanto ao que apuntas, é unha das tesións da película, en aras dese melodrama amoroso. Luis Bryan, cando volve a Petrogrado, non volve como polizonte, nin esas condicións excelentes dun barco, vai un barco, pero con todas as seguridades que pagaban por hacerse. E nos grandes... Moi importante. Claro, pasa que eso, claro... aparte, era o que decimos, que as maiores, non sei se inexactitudes, sino, digamos, arranxos, non? Licencias dramáticas, que se diría, do filme teñen que ver coa historia precisamente de amor persoal entre Luis Bryan e tal. Entón, quedaba moito mellor esa viaxe heroica de Luis, no barco, logo todo ese periplo na súa procura, a historia do tren, o famoso encontro na plataforma con ese leitmotiv musical que tan... esa non é un motivo lugar. É dicir, Luis escribira allí a Red, que por certo, cando estaba en prisión, pudo plantearse perfectamente con él, chegaría a Moscova e te agardo nun sitio hotel. Chega de volta, se dirixe a e, bueno, hai toda unha serie de licencias. Pero, bueno, é curioso, sí, exacto, que estaba o que decía Tito, non? Agora, aquí, Saudade daquela estaba Pulitzer, Hertz, de todas. Un segundo, ten aquí... Sí, a mí gustaría tratar sobre un tema que salió, que era cómo se vive actualmente la revolución en Rusia, porque hai un par de días houve un desfile, unha manifestación conmemorativa, que estuvieron os partidos comunistas en moitas partes do mundo, moitas bandeiras, pero a situación foi que o goberno ruso cortou as rúas para que esa manifestación se pueda levar a cabo. Se ve así máis, se ve así como vamos a las aceras, e incluso unha especie de contraprogramación un acto militar. Por lo que eu penso, en relación personal, que Rusia pode interesarle moito o goberno actual ter esa imaxe do pasado da URSS, de que somos unha superpotencia, de que somos ter esa esencia de dicir temos unha superioridade, somos unha potencia, pero que non se interesa nada volver esa idea de unha posible revolución, tendo en conta como está ahora o goberno, de unha historia de 17 anos que leva unha oligarquía que agora mismo creo que sería un reflexo bastante, un anacronismo, pero un reflexo que era antes da revolución. Simplemente un comentario, a iconografía desa manifestación é unha iconografía puramente staliniana, precisamente o que non é iconografía do 17. É dicir, no fondo o que están reivindicando é o padrecito Stalin, porque o problema é a desleninización, digamos, do comunismo soviético e os heredeiros do comunismo soviético. Perdón, simplemente por deixar para falar. Queria facer unha pregunta sobre, para vos, cando acaba a Revolución Rusa? Porque se fala moito isto no principio, Cando se jodió el Perú? cando acaban o poder os bolcheviques, pero non se sempre se fala máis alá, a revolución vai máis alá, a obtención do poder. Perdón, simplemente una cita de internet. Lo que decía Garra Llosa, ¿cuándo se jodió el Perú? Sí, eu creo que hai historiadores, eu non sou historiador, que me presentan como clase nos historiadores é unha das cousas que máis mola, que é decir, cando se acaban as cousas. Non, digo así, eu creo que se acaba en varios momentos distintos. Se acaba cando Trotsky manda saltar a nave, a base naval de Kronstadt,
se acaba cando non triunfa. Porque aquí, por comentar unha cosa que decía, isto non é unha revolución nacional. Non é unha revolución nacional. Estes señores sachan no lugar que toca. Eles son bolcheviques, teñen un imperio que teñen que desmontar e xa fixeron unha intentona en 1905 e agora facendo. E hai algo que unifica, e eles están facendo eso. Gramsci escribe un artigo moi bonito que dice a revolución contra el capital. Que ten esa misma tese, dice, a onde vamos? Allá, en unha esquina, un país fundamentalmente rural, atrasado, con grandes propiedades tal, un pouco de industrialización, eso non pica. Pero eso, eu creo que eles non teñen esa percepción. Eles teñen a percepción que a eles le toca ese lado do frente oriental e o que lle toca facer a revolución. E que hai uns señores que van a facer a revolución no corazón da Europa industrializada. E, por tanto, le toca aos obreros berlineses, le toca aos Luxemburgo e le toca aos outros. E que vai haber unha insurrección en Estados Unidos, que é o que lles vai decir, que é o que lles di John Reed na película, non? Se le dice, tranquilos, traigan o suyo, desconecten que nosotros estamos preparando a revolución. Entón, cando acaba a revolución? Porque a revolución acaba, básicamente, fundamentalmente, cando non se cumpre a súa expectativa internacional. E iso ten moito que ver con toda a discusión que ven a discusión do socialismo no país, a expansión da revolución en Centro Europa, os luxemburguistas masacrados, Austria masacrada e todo o demás. Entón, cando acaba a revolución? Cando non ten capacidade de propagarse. Entonces, como se ven as teorías de Trotsky sobre a revolución preparación? Bueno, trotskistas na sala. Eu creo que hai, efectivamente, Trotsky ten a outra visión. Ten a visión, precisamente, de que o esforzo non hai que facelo tanto nunha posición defensiva da construcción do socialismo sobre o Estado, senón que hai que, de alguma maneira, activar todo eso. Decía Tito, cuáles son as condiciones de la revolución, ¿no? Trotsky ten unha frase que empeza nos seus libros canónicos que se chama el programa de transición, que empeza dicindo as condiciones objetivas para a revolución están maduras, as que non están maduras son as subjetivas, que é unha forma bonita así de saber toda a cansa. Pero, efectivamente, as condicións objetivas hubo unhas cuantas. Eu creo que o que crea as condicións objetivas da revolución non é industrialización. Eu creo que é a guerra. É a guerra que é a industrialización da morte masivamente. E esa experiencia europea. E a revolución rusa é, en gran medida, unha reacción frente á guerra. E os que se sublevan en Berlín son soldados contra a guerra. Entón, eu creo que iso é o mundo industrializado, efectivamente, a industrialización da morte, a industrialización da guerra. E eu creo que iso sí que crea, digamos, a onda da necesidade de parar o capitalismo e intentar outra cousa. Eu quedei coas ganas de unha contestación sobre a pregunta de Vixica sobre a interpretación da obra de Einstein, da veracidade. E despois un pequeno comentario. Vamos a ver, a revolución inicialmente, ten como eixo petrolado, pero non hai que esquecer movimentos sucedidos importantes noutras áreas que de alguma maneira poden interpretarse como, digamos, antecedentes, non? Por exemplo, o que pasou o episodio que pasou a represión que houve cando foi na
imperios, como se disloca a partir da Alemania, o novo mundo da Alemania, a Gran Bretaña tamén, sobre todo, quizá intentarían opacar un pouco a revolución. E que aí o problema é que teríamos que facer outro ciclo sobre a Primeira Guerra Mundial. Eso o ano que vem, que como é... Non, xa sei que o 14, que non dá para tamén é 14, porque é grande o tema que... Unha cuestión sobre o relato da Constitución. O que sí é certo, a pesar de todo, a película de Elche dá un relato, que é o relato canónico do réxima, do país stalinista, pero sigue sendo o relato icónico da Revolución. É dicir, bueno, eu sou profesor de secundaria, estou farto de ver os libros de texto, foto, asalto del Palacio Invierno. É un fotograma de octubre, non é unha foto da realidade. É curioso, por exemplo, que o libro de John Reed é utilizado por Orlando Figues na súa descripción do que parece que foi a insurrección de outubro, aquela cousa tan chocalleira, alcoholizada completamente, que él describe con bastante sentido de humor. Pero é curioso como, a pesar de todo, ainda que se son relatos generados desde el stalinismo, desde unha superproducción fomentada do Estado, sigue sendo o relato icónico. A ver, sí, pero vamos a ver. A vanguarda soviética cinematográfica é unha vanguarda artística, é unha nova linguaxe que se puña para unha nova sociedade. Saudi Solenin, de todas as artes en cines a máis importante, nosotros porque coñecemos o poder propagandístico. E o que é toda a vanguarda soviética, aparte de vanguarda artística, é clara, aberta, consciente e voluntariamente cine de propaganda. E construir un relato, bueno, que a veces, como usted mismo dixo antes, si tiña que o propio Stalin na sala de montaxe, así acaba logo a existir en Stalin. Entón, construir un relato, sí, icónico, porque o que sempre é un relato falso, construído, absolutamente. Claro, pero antes contrastaba, que podemos contrastar de Reds con Outubro? Home, cinematográficamente é moito máis importante Outubro, suposto. Pero a nivel histórico é moitísimo máis verosímil, é moito máis fiable Reds. Porque, de feito, hai un subtexto de Reds que a mí me parece moi interesante, porque, claro, o pouco espectacular que é todo o que ten que ver co asalto ao Pazo de Inverno, coa caída do zarismo, coa revolución per se. Realmente hai 4 asambleas e 5 por aí soltos na rúa, que realmente se achega moito máis á realidade, que todo ese relato épico con milleiros de extras tal, de existe. A existe que encargan facer un ciclo cinematográfico co que se consideraban os grandes episodios pre-revolucionarios e revolucionarios. E aí entra o Corazón Potemkin, aí entra Octubre, aí entra la Huelga, pero era un relato construído desde o poder, e un relato que se había que falsear, se falseaba, es decir, había que notarlo de épica. Notarlo de épica. Es decir, ti mismo falabas antes da correspondente galega, Sofía Casanova, estaba en Petrogrado, no famoso outubro ou novembro, segundo o calendario que utilicemos, na toma de tal, e casi nin se enteirou do que aconteceu. E como ela, casi a maioría dos habitantes daquela Petrogrado. E se ves a película de Eisenstein, bueno, que non é un gran episodio de masas, no que ademais incorporan episodios como o derrubamento da estatua que non ten lugar a un ano despois, cousas dese tipo. Se incorporaba todo o que pudese, digamos, construir ese relato. Entón, claro, no cine soviético temos que ter moi claro sempre eso, que son obras de vanguarda, unha nova linguaxe. A nivel artístico, pues claro, é apasionante, super interesante, por lo que vai influir en todo as súas teorías da montaxe, todo isto, pero non debemos perder nunca de vista a hora de analizarlo como películas históricas, que se trata de cine de propaganda da revolución.
revolución, non falo no sentido pejorativo, non temos propaganda, pero era o que era. E iso está clarísimo, non? Evidente. Non se agachaba tampouco, se trataba de... Despois, unha nota francesada, simplemente por retomar o fío, xa o dixemos, o referente tamén de todos os revolucionarios eran marxistas, pero coñecían a Revolución Francesa o dedillo. O seu problema era o termidor. Se falaba, nos panfletos decían, cando chegue o termidor, cantos de nos sabemos o que é o termidor? Pero estaba na comidilla das élites revolucionarias o referente revolucionario. O dixo Tito antes, están todas as crónicas, non se cantaba internacional, cantábase marsellesa. Por retomar o cine de propaganda Casablanca, eu emocionome cada vez que se canta marsellesa en Casablanca, cada vez que o vexo, procuro ver 2 ou 3 veces o ano. Sí, pero é moi interesante constatar o existen con Casablanca. Son as túas linguaxes, a linguaxe clásica de forma narrativa, os protagonistas e tal, e logo esa linguaxe de vanguarda soviética co protagonista colectivo, pero que realmente ambos son filmes de propaganda. O que pasa que con métodos totalmente distintos. Bueno, sobre a Revolución Francesa, hai unha similitude, creo que na Constitución da URSS, da República Soviética Rusa, que ponía a declaración do povo traballador explotado, máis primeiro, comparado coa declaración dos dereitos humanos do cidadán, comparado que algo similar. Outros dos exemplos que hai de comparanzas coa Revolución Francesa e a Revolución Rusa. Basicamente, como dixeches, non sei, dixei 2 semanas ou así, as similitudes que existen. Vai sendo un pouco a hora, non sei se queredes ou tendes alguna pregunta ou comentario máis. Sí, aquí, por favor. As 9:30. Total, ainda temos 3 semanas. Sí, pero digo así. É unha pregunta sobre o fin, porque partido de casualidade, pero antes, por exemplo, se leo como se cambiou a selección española, a polémica, e houve uns grupúsculos moi pequenos, pero bueno, extrema dereita que chamaron o boicot da falda marca, para esa camiseta, tal cual, que non é cos valores pan. Entón, a minha pregunta é, de cando saleu o fin, Estados Unidos, houve algún grupo estadounidense chamou o boicot da película, porque é moi típico do cine americano, incluso con libros Potter no argumento, entonces... Ou acusar a Franza, Sí, non, houve, bueno, en Estados Unidos sempre hai, en concreto, moitos grupos que se sentiron moi ofendidos, directamente ofendidos por toda a escena da internacional. E iso non facía un americano, que se non era un americano, que era un Gente estranxeira. Claro, iso non se dito. E además estábamos nun ámbito político, porque enlazando co que decía Marchou agora, entón, é que ten conta que inmediatamente as películas que se van a producir son a saga Rambo, películas como Amanecer Rojo, de John Milius, que narra a invasión soviética dos Estados Unidos. De contado aí hai unha reacción brutal por parte do jornalismo, pero evidentemente sácanos este filme, pero bueno, tampouco é un caso tampouco moi excepcional, casi é lógico, non? Dado o contexto, a singularidade do filme e tal, casi é lógico. En Estados Unidos, bueno, con exposicións de arte, con películas, con todo tipo de manifestación, todos, hai sempre, xa desde o comezo houve grupos de presión, e sempre funciona así. A lei seca foi o produto dos grupos de presión. O capo, como tanto. Entón, sempre, claro, unha película como esta, imagínate, non? Aquele ambiente neoconservador de pronto, non? Na arte, pues, o mesmo, volveu a arte, ao puro da arte figurativa, por exemplo. É dicir, esa evolución ten
ten sempre lugar a todos os niveis. Pero, bueno, nese sentido, responde casi era normal. Hai grupos que, por lo menos, feito de facer unha película sobre comunistas, chapan o grupo T. E sí, con eso hubo problemas, pero como podríamos poñer centros de centros, bueno, casi podríamos poñer todos os anos de centros. Ao cabo non pasa nada, eu creo que ás veces tamén digamos demasiado. Un país como Estados Unidos, como plural, claro, 250 millones de habitantes, que con moitos países dentro de sí nada teñen que ver, eu que sei, Kentucky, con Nova York, non, o sea, bueno, sempre vai haber grupos deste tipo, sí. Ás veces é máis publicidade gratuita. Pero menos humilde que la tentación de Cristo. Quero decir, que orgullo, pero nada. Deixale outra palabra por aquí, por favor. Nada, unha preguntilla moi breve. En torno a mitad da película me parece que John Reed, que non recordo moi ben, fala do concepto de dereitos humanos. Imagino que se trata dun anacronismo, non? Porque se supón que se estamos falando entre os anos 17 e 20, ou utilizar o termo dereitos humanos ainda non era, seguramente ni estaba inventado, penso eu, ni popularizado, quizáis. Pero bueno, simple un comentario e para que queira contestar. A declaración dos dereitos humanos, non recordo exactamente nada. Los derechos, no era la declaración de los derechos do hombre, Sí, los derechos humanos era ahora, en la Revolución de Guerra Mundial. Claro, pero é un concepto que xa existido, pero que xa reconocido. Os derechos do hombre, pero os derechos humanos, plural. Aí tamén habería que oír a versión, a verdade que me pillo non... Habría que volver a oír a versión original para ver que di exactamente. Pero en todo caso sí podría ser. Pechamos. Que nos espera o próximo día? Eso non recordo. Simplemente para hacer o... Pero que diga, creo que... No, ya antes de ti. Sí, espera, Visión Carlos, Visiones Españolas. Mirando, no sé qué español de Rusia, Sonora Peredo, Impresiones de un viaje a Rusia, Ángel Pestaña, 70 días en Rusia, Fernando de los Ríos, que viaja a cosas politistas, Daniel Unín, agitadores de este tiempo. Como decir, bueno, é a visión española destes viaxeiros a Rusia, pero que é unha literatura generalizada, é dicir, hai Bertrand Russell, hai autores franceses, etc. Un montón de xente que iba a Rusia a ver que pasaba ali e facía as súas crónicas, e iso xenera toda unha serie de discursos, etc., que é do que imos falar entón o próximo día.